Ávila de Verín prepárase para acoller a 17 Feira do Viño da Denominación de Orixe Monterrei, evento que se celebrará do 9 ao 11 de agosto e que reunirá a 19 das 29 adegas da comarca. Durante 3 días, a Praza da Alameda converterase no epicentro do mundo vitivinícola, ofrecendo a veciños e visitantes non só a oportunidade de degustar viños máis destacados da denominación de orixe, senón tamén desfrutar dunha completa programación cultural e gastronómica. O que queremos é que a xente disfrute, o traballo que levamos feito é arreo, solamente buscamos que a xente beba con moderación, por suposto. E aparte un acto que xa está consolidado, efectivamente, despois do entroido, incluso moita xente xa valora a feira do viño como un acto espectacular, sobre todo por a afluencia de xente, a xente ven moi ben, ven moi tranquila, disfrutan todas as familias, porque de feito este ano incluso continuamos cos xogos populares para que os nenos pequenos da casa, xunto cos pais, estén ali e cos abuelos, entonces todo o que é a familia disfrutan desas xornadas. Aumentamos postos de sombra, como se dixen antes, aumentamos stands, aumentamos adegas, bueno, é sencillamente que de iso, que a xente que disfrute. Mentres que para cativada están previstos para o sábado 10 e o domingo 11 xogos infantis populares, para o público adulto realizarase interesantes catas e show cookings na Praza da Alameda. Creo que nos dá tempo a disfrutar moitísimo, a feira ten un horario que abrangue todo o día, somos poucos os que resistimos esta maratón de horario, así que, bueno, creo que dá tempo a disfrutar, a reencontrarnos cos nosos e a dar, bueno, pues, esa vitalidade ao pueblo, pero tamén, dende logo, dende o respeto e dende a convivencia. E creemos que isto é importante porque as festas fan moito ben e traen moita riqueza e poñen o noso producto en valor por todo o mundo, pero temos que poder disfrutalas entre todos. O venres pola noite actuará Mercedes Peón, o sábado estará Soul Teller e o domingo a Quinquillada.